otro grupo, Bodegas Viña Costeira, Adega Eidos e Adegas e Viñedos Pacoelo. Os datos que acabamos de coñecer esta mesma mañá, nos 4 primeiros meses deste ano 2016, recibimos preto de 860.000 viaxeiros nos establecementos hoteleiros. Un 7,3% máis que no mesmo período do pasado ano, o que acredita que este cuatrimestre é o mellor cuatrimestre dende que empezou a crise económica.